anos. Adiós descansos pequenos, adiós vista dos soñadores. Algún día nos veremos, miña vida, miña terra, terra donde eu soñei, terra que quero tanto entre versos que tracei. Ríos, campos, pinares e metáforas, ei, paxariños que coidei, casiño onde pequei, muiño das estrofas que eu formei. Noites claras, baixo as estrelas onde descansei. Personificacións tripadoras da igresiña que nos devora. A muller das silveiras que eu lle dei amor, escondidos entre o día, adiós para sempre, adiós. Adiós picos, adiós en ti, deixo a casa onde nací, deixo a aldea onde viví, chorando por amores que non vi, chorando por amores que non vi. Deixo amigos por amar, deixo campo por mar, deixo todo o que quero, quen pudera non deixar, quen pudera non deixar. Amarte a ti, mal pecado, alma que non é miña, corazón prestado que só camiña, un sentimento desdichado, que só camiña, un sentimento desdichado. Adiós amores, adiós sonos, adiós descansos pequenos, adiós digo cos meus irmáns, algún día volveremos. Miña vida, miña terra, terra donde eu soñei, terra que quero tanto entre versos que recitei. Ríos, campos, pinares e metáforas, ei, paxariños levo vento, casiño onde pequei, muiño das estrofas dos vellos tempos, noites claras, baixo as estrelas onde descansei, personificacións tripadoras da igresiña que nos devora. A muller das silveiras que eu lle dei amor, escondidos entre o millo, adiós para sempre, adiós. Adiós picos, adiós en ti, deixo a casa onde nací, deixo a aldea onde viví, chorando polo amor que non sentí, chorando polo amor que non sentí. Deixo amigos por amar, deixo campo por mar, deixo atrás todo o que quero, que pudera non deixar, que pudera non deixar. Amarte a ti, mal pecado, alma que non é miña, corazón prestado que só camiña, un sentimento desdichado, que só camiña, un sentimento desdichado. Adiós amores, adiós sonos, adiós descansos pequenos, adiós digo cos meus irmáns, algún día nos veremos. Miña vida, miña terra, terra donde eu soñei, terra que quero tanto entre versos que recitei. Ríos, campos, pinares e metáforas, ei, paxariños que coidei, casiño onde pequei, muiño das estrofas dos vellos tempos, noites claras, baixo as estrelas onde descansei. Adiós amores, adiós sonos, adiós descansos pequenos, adiós digo cos meus irmáns, algún día volveremos. Miña vida, miña terra, terra donde eu soñei, terra que quero tanto entre versos que recitei, terra que sempre foi fiel a min, terra que nunca souben como ía ir. Así vou eu camiñando pola vida, sei que sou mellor cando estou xunto a ti. Cando estou xunto a ti. As palabras de Rosalía son inspiración para nós. Son inspiración para Iván, que rapea e transforma os seus versos. Son inspiración para Lidia, para Mateo, para Ainhoa, para Aroa, para Brais, para moitos e moitas de nós. Por iso armamos hoxe esta homenaxe. Este sábado marcamos no calendario o Día de Rosalía. E é que un 24 de febreiro de 1837 nacía a escritora galega en Padrón. Nós, no Losada, non o celebramos porque sexa unha data marcada nun calendario oficial. Celebrámolo porque Rosalía segue a ser parte da nosa voz. A súa palabra aínda nos pode axudar a romper silencios de hoxe en día. A súa palabra segue sendo a nosa. Porque cando ninguén se atrevía a mostrar aprezo pola propia lingua nin a facer do galego lingua de cultura, Rosalía atreveuse. Cando ninguén pensaba que a poesía que facía a xente tivese valor literario, a Rosalía parecíalle que alí había arte. E bebeu dese saber popular para construír a súa obra. Cando ninguén se atrevía a denunciar en alto as inxustizas de Galicia, a emigración, a pobreza, o abuso de poder, Rosalía dixo, con palabras ben claras, que todos comprendesen. Cando as mulleres debían baixar os ollos, falar meiniño e non dicir moita cousa, Rosalía falou pra elas e por elas. E fíxoo desde o corazón, desde a súa verdade, convidándonos a navegar con ela desde a beleza e fóra das palabras. Esa Rosalía segue viva, e ben viva para nós, nas nosas voces. A homenaxe de hoxe no Instituto Antón Losada é unha maneira de abrir as fiestras, para as palabras de Rosalía, para a lingua de Rosalía,. Para as reclamas que Rosalía fixo en forma de poesía. Así que, sen moita cerimonia, hoxe facemos noso o seu cantar. Mais o que ben quixo un día, se a querer ten acepción, sempre lle queda unha mágoa dentro do seu corazón. Rosalía abriu camiños para a nosa fala, para a nosa xente. E cedeu a súa voz a aqueles que non lle acordan a ninguén, como a can sen palleiro nin dono. A voz de Rosalía é hoxe a de María e Eduardo. Leva un neno no húmido corpo. Da fame do crío ten o xelo seu rostro de anxo, inda fermoso, mais mucho sen brillo. Parrapento descalzo, nas pedras os pobres peíños, que as xeadas do inverno dañaron a pousa indecisa, pois parece que lles cortan con telos de aceirados fíos. Como a can sen palleiro nin dono, que todos desprezan, nun currucho se esconde, tremendo, da dura escaleira, e cal lirio se dobra ao secarse, o inocente, a durada cabeza tamén dobra, esvaecido coa fame, e descansa co rostro nas pedras. E mentres que el dorme, triste imaxe de dor e miseria, van e ven a adoraren o Altísimo, fariseos, os grandes da terra, sen que o ver do inocente a orfandade se calme dos ricos a sela avarenta. O meu peito coa angustia se oprime. Señor, Deus do ceo, por que hai almas tan negras e duras? Por que hai orfos na terra, Deus bueno? Mais non en vano selado está o libro dos grandes misterios. Pasa a gloria, o poder e a alegría. Todo pasa na terra. Esperemos. Rosalía non foi unha muller tradicional. Ela foi das que nadou contra a corrente. E con frecuencia discutiuse só a corista. O noso cantar de hoxe compúxollo outro poeta do seu tempo, Curros Enríquez, na súa morte. A ela, a poeta tola que non calou, a que vía ser musa da nosa tribu, da nosa xente. A que leva na fronte unha estrela e no bico un cantar. Menina tan soia na noite sen fin, inda recei pola prole da tola, eu que non teño quen rece por min. Inda recei pola prole da tola, eu que non teño quen rece por min. a xente amarrouse aos seus versos, porque falaban de nós, e como nós. E así, case 2 séculos despois, seguimos atopando algo inspirador nas súas cancións. Os versos máis populares de Rosalía, na voz do alumnado de primeiro da ESO, pechamos esta pequena homenaxe. Pero seguiremos cantando o ano enteiro. De hoxe, nun ano e sempre Rosalía.